A parroquia pobrense de Santa Cruz de Lesón prepárase para cinco días de festa. Música, gastronomía e religión protagonizan a xenda para a desfrute dos seus veciños. O Santísimo de Santa Cruz de Lesón celebrarase entre os días 6 e 10 de setembro. Esta parroquia da pobra mesturará a devoción religiosa coas actividades lúdicas para todas as idades. O apoio do Concello é fundamental na celebración destas festas. Dende o goberno municipal consideran esencial descentralizar estes eventos para darlle importancia ás parroquias do Concello. Saben, iso sí, que non sería posible sen a acción das comisións de festas. O Concello eh, está aquí pois, pues, para apoyar, non apoyar este tipo de, de festividades que creemos que é importante por, por varias razóns. Unha, porque bueno, pois pues, as parroquias tamén teñen ese dereito a celebrar as súas festas. Tamén é unha maneira de descentralizar a actividade pois, pues, do centro da do do concello de, de levale un pouco pois tamén o noso rural que temos un rural precioso e creo que tamén é é bo dalo coñecer E despois tamén, pois, pues, fundamental apoyar eh, a comisión, non esa labor altruista que fai esta xente que, como Javier, que está aquí ano tras ano, pois, pues, pedindo, pedindo mellorar todo, preocupándose para que o súa, a súa parroquia, a súa xente, pois, pues, teña uns diñas de, de festividade que, que se merecen. Lesón comezará as celebracións coa música de Open Drink, Colocón e DJ Jalaico, o día 6 a partir das 8 da tarde. O sábado 7 haberá sesión vermú, xogos populares e hinchables pola tarde. E mexilloada con empanada a partir das 7 amenizada por os chispas de Yeja Laico e Mike Style. O domingo 8 a protagonista será a música tradicional, coa agrupación municipal de música e baile tradicional de Cuntis e o grupo de gaitas xiada a cargo da ruada dende as 10 da mañá. Despois diso procesión na honra do Santísimo a unha da tarde. Os eventos religiosos continuarán o día 9 coa misa e procesión de San Roque e o martes 10 coa misa e procesión de San Xosé. Dende a comisión de festas consideran que se formou un cartel pensando en todos os públicos. Eu creo que que está moi ben que ano tras ano, como dixen ao principio, pues, vamos mellorando, creo que vamos mellorando. E gracias aquí ao ayuntamiento que colabora moi ben con nós, estou moi agradecido en todo, en todo que nos axudan todo, para todo en todo.